Pelexas, trapicheo de drogas, prostitución e roubos. Esta é a realidade coa que conviven dende hai pouco menos dun ano os veciños da rúa Os Duráns, en Vilagarcía. Todo comezou coa chegada de ocupas a dúas vivendas do barrio. Entró una gente que en principio le pagaba el alquiler a la dueña, pero bueno, dejó de pagarla, se fueron, pero bueno, no hubo margen para colocar. Iba a poner unas puertas antiocupas que consiguió colocarla en el segundo, pero nada, el resto los ocuparon y la verdad es que la convivencia se está haciendo bastante insostenible. As vivendas atópanse a ambos lados da rúa e os enfrontamentos entre os seus ocupantes suceden con frecuencia. O último foi o pasado 26 de abril, cando tivo que acoder a Policía Nacional. Una enfrente de la otra, las dos se dedican a lo mismo y bueno, ya te digo, a nosotros lo que más nos molesta es el goteo de gente que hay aquí. Bueno, cierta gente que... Y sobre todo las peleas de noche, 1, 2 de la mañana, da igual, el timbre sonando toda la noche. El domingo 26 tuvo que venir la policía por la noche porque bueno, hubo una reyerta bastante grande. Neste edificio están ocupados o primeiro e o terceiro. No baixo vive unha parella de anciáns e o segundo resiste baleiro, pero hai pouco que intentaron acceder a el a través dunha ventá polo patio de luces. Os veciños están xa cansos desta situación. Tamén os negocios. De feito, un deles sufriu un roubo e varios intentos. Por las peleas, los trapicheos, el constante de gente que hay aquí para comprar. Incluso se está convirtiendo un poco, está subiendo la gravedad porque en la empresa de ahí también, que está aquí al lado, es la tercera vez que intentan entrar a robar ya en 2 meses. En una de las veces le robaron el ordenador portátil encima de la mesa y bueno, está todo denunciado. Todo está denunciado na policía local. Os veciños tamén intentaron contactar co concello, pero de momento non tiveron resposta. De momento nos pusimos en contacto con él, esperemos obtener respuesta. Pero bueno, de momento ya te digo, non sabemos si están actuando, si no sabemos. Os veciños xa están cansos e desesperados, por iso reclaman unha solución urxente.